Bon día, xente. Este vídeo vai ser un pouco diferente do habitual. Vou falar un pouco das variedades do galego-portugués, así, moito brevemente, unhas ideas para que teñamos en mente, porque hai moita xente que tende a confundir e a crear certas ideas equivocadas e a partilhalas por aí que non fan moito sentido. Entón, vou comezar polo seguinte. Ben, e con isto vou falar respecto de todos os países do galecofonía, lusofonía ou como lle queiramos chamar. Existen diversos sotaques, ou que aquí na Galiza chaman de acento, non? Que basicamente adoptamos a forma que utilizan tamén en castellano, acento. Pois aquí utilizan sotaque en Portugal e fora de Portugal igual, sotaque. O sotaque é esa forma de pronunciar que é un pouco diferente dependendo do lugar. Entón estamos a falar das pronuncias dos lugares. Por exemplo, na Galiza non se pronuncia igual, non há o mesmo sotaque. En Lugo, Ourense, na Coruña ou Pontevedra, as sotaques diferentes. Mesmo dentro da mesma provincia, sea costa ou sea interior, pois pronunciase diferente. Entón, os sotaques van mudando. Igual que van mudando tamén na parte do sur. É dicer, non se fala igual no norte de Portugal, que no sur de Portugal, que no centro, non é o mesmo Los Montes, que Lisboa, que Porto, etc. Ben, entón, há sotaques diferentes. Iso non quere dicer que sexan linguas diferentes. É a forma de pronunciar de cada zona. Ben, as formas de pronunciar non implican unha mudanza de lingua. Simplesmente falase distinto. Do mesmo modo que no Estado español os que falan castellano non falan igual castellano en Madrid que na Andalucía ou mesmo fora na América non falan igual pois eu que sei, non falan igual en Colombia que en Venezuela, etc. Son sotaques diferentes, acentos diferentes, e non por iso xente di que son linguas distintas. Pois o mesmo acontece co galego a respecto do portugués, do que chama de Portugal ou europeo, do portugués internacional, o portugués que há por fora, no Brasil, etc. Ben, sotaque. Iso por un lado. Logo, por outro lado, léxico, as palabras. As palabras son diferentes dependendo da zona. Non é o mesmo pois utilizar un léxico digamos pola miña zona, que pode ser pola zona de Ordes e demais, que utilizamos raposo, pois na parte da Mariña de Lugo pois utilizan golpe, pois no que aquí se utiliza o que sei, machada, pois brosa na parte de Lugo, etc. Dependendo do lugar onde estexamos, pois existen unhas palabras determinadas, un léxico determinado de cada zona. Iso non implica que en Lugo se fale unha lingua nova que se chame lucense e que na miña haxa unha lingua diferente independente que se chame ordense. Non. Estamos a falar sempre de galego. Pois do mesmo modo que isto é así, pois avanza para o sur do mesmo modo. E en Portugal tamén falan un tipo diferente de galego que lle chaman portugués e que é un pouco diferente, ten as súas variacións, as súas palabras específicas, o léxico específico e o seu sotaque diferente, como xa comentaba. Eu que sei, pois, falando de léxico, non digo mesmo unha cervexa no norte que no sur. No norte de Portugal utilizan un fino, para pedir unha cervexa, un fino. E na parte do sur de Lisboa, por aí, pois unha imperial. Entón, há unhas diferenzas lexicais que non implican que, non sei, que no norte falen nordestino e no sur, pois, lisboeta ou como lle queiramos chamar. É todo portugués, é o que lle chama portugués todo, e ainda que hai palabras diferentes, léxico diferente, pronunciase diferente, non implica que sexan linguas distintas. Entón, pois se seguimos polos mesmos criterios, non podemos dicer que o galego sexa unha lingua diferente, porque temos un léxico diferente, por causas xa naturais, porque estamos sob o Estado español, e iso implica unhas palabras que van entrando na lingua a través do castellano constantemente. E iso implica tamén que as palabras que están na moda fora da Galiza entren dentro dela e o noso galego pois vai asimilando esas palabras externas que son do castellano, porque nós, como non temos acceso nen ningún tipo de conexión con Portugal, pois non temos oportunidade de nutrir a nosa lingua con outras variedades dela, é dicir, o vocabulario novo que entra
no chamado portugués, non entra na Galiza, no galego, por qué? Porque hai unha separación política que impede, de facto, que isto aconteza. Que quero dicer con isto? As políticas lingüísticas, as políticas de todo tipo, o que tentan basicamente é separarnos para que o galego sexa asimilado polo castellano e desapareza. Se a política tivese unha intención clara de preservar, manter a lingua galega, pois o que farían sería crear unha serie de medidas para que manter esa conexión co resto de falantes da nosa lingua fora da Galiza, etc, etc. Mas, como xa comentaba, há certos intereses que, digamos, hai xente que se nutre desta disparidade, desta diferenza e de chamarlle lingua aparte o galego, cando de facto, como xa comentaba, non é unha lingua diferente, senón que é unha variedade das linguas que están por aí fora. É unha variedade, podemos dicer que existen variedades de galego ou variedades de portugués. O nome é indiferente, ao final, o que conta é que é a mesma lingua. Chámelle como queiras chamar, acaba sendo a mesma. Ben, pois isto basicamente é o primeiro que quería comentar. Isto acontecería igual pois co Brasil, etc, etc. Así como xa sabedes, unha cidade tan grande como Sao Paulo, existen inúmeras formas de pronunciar. Xa dentro desa é enorme, hai unha quantidade de xente tan enorme que xa tanta xente en Sao Paulo como en todo Portugal, entendámonos. Iso é unha animalada, hai moitísima xente. E en cada lugar pronuncian diferente, mesmo R que pronuncian nunha zona, pronuncian un distinto noutra, etc, etc. Con iso quero vos dicer que non é que existan diversos tipos de portugués ou distintos tipos de brasileiro nesa zona do Brasil, non. É a mesma lingua, só que hai varias formas de pronunciar. Non ten moito máis. Non hai moito que romperse a cabeza. Ben, e para completar un pouco este vídeo, quería darvos unha idea de como aproximar ou como modificar o voso galego para falar cando visitedes Portugal ou Brasil, etc, etc. Ainda que é sobre todo Portugal, porque no Brasil há unha certa, non sei como dicelo, facilidade para entender a nosa fala galega máis relaxada, con todas as vogais nos seus lugares, etc, etc. E quanto en Portugal xa os brasileiros teñen un pouco máis de dificultade, pois há unha tendencia a comer esas vogais, sobre todo tirando hacia o sul, etc, etc. Ben, entón, quais serían as dicas, eses consellos para que un galego aproxime o seu galego a unha variedade do sur cando visita o sur? Porque en Portugal, como saben moita xente, há unha manía de que se non falas algo que se aproxime, van perceber que é estranxeiro e xa van tentar eles mudar de lingua buscando a lingua de quen está por aí. O mesmo que acontece na Galiza, por iso todo o mundo fala castellano, non? Comezan tentando falar castellano para que se sinta cómodo o que ven de fora, e o que ven de fora pois pasa a aprender galego, o resultado que a lingua desaparece. É unha piedade, porque moitos deles fican na Galiza e non lle sae dali de aprender a lingua, cosa que non acontece no resto dos países. Tú se visites un país de fora, o primeiro que vas facer é aprender a lingua dali. Non te vas a aproveitar de que tamén saiban e entendan a lingua túa para non aprender a lingua do lugar. É unha falta de educación, unha falta de civismo, unha falta de moitas cousas. Mas iso é o que acontece na Galiza e por iso o galego está a desaparecer. E falando de preconceitos, como xa falei noutro vídeo, há outro preconceito bastante grande que dicen que se tú non mudas do galego para o castellano, és un mal educado. A educación é mudar para o castellano. Os que se falan castellano non é de educación que muden para o galego, é unha educación que só funciona nun sentido. Fomos ensinados nesta forma de pensar, neste pensamento, que nós temos de axeitarnos, adaptarnos aos que veñen de fora, e os de fora, pois, que veñan aquí tranquilamente como se isto fose unha colonia, como dicía outro tamén polo Twitter. Pois, do mesmo xeito, así mesmo é. Ben, mas non me vou desviar do conto, e vamos falar do asunto como é. Como imitar o sotaque portugués de Portugal? Ben, primeiro ponto, as vogais. As vogais na Galiza manteñen moito da súa substancia medieval. Mantemos as vogais bastante semellantes a como se pronunciaban no medievo. Se seguimos os estudos un pouco que comenta Montero Santalla en academia.edu, que ten por aí algúns apuntamentos moito interesantes, recomendable para quen se interese no asunto. Esas vogais mantémolas bastante exactas. Quero dicer, escrevemos D-O e pronunciamos do. Mas se vos queredes formulalo máis á portuguesa, tendes de fechalo un pouco, non? Du.
tirando o O fecha U, e entón achegadesvos esa forma de pronunciar. As vogais en Portugal teñen unha tendencia a fechar, mesmo, bueno, tamén algúns casos na Galiza, pois eu que sei, en vez de cae, pois cai, en vez de acabar en E, en I. Isto, cai, caeu ou caiu, existen estas variedades tamén na Galiza. Non é extraño para ninguén, se cualquier persoa ouvir iso non fica extrañada, nem pensa que está a falar outra lingua. Son pois, modificacións de apertura vocálica. Isto acontece na Galiza tanto como en Portugal. Podemos comparar Tras os Montes, a pronuncia dali, que é moito parecida coa galega, justamente coas nosas variedades de aquí. Do mesmo modo que algunhas das zonas de costa que se poderían asemellar máis ás formas portuguesas. Mas vamos ir avanzando. Entón, unha forma de falar xa é esas vogais finais, unha tendencia a fechalas, ese do, perdú, caminho, acabado en U, así, non sabe? Esa tendencia a fechar, é unha como xa quase U. E por iso tamén que din que a escrita galega e a portuguesa poderían ser perfectamente a mesma, e que para os galegos faría máis sentido, porque é máis parecida para os galegos se a relacionamos coa súa pronuncia, equivalencia, letras, esa simboloxía, do que os portugueses, nese sentido, que é un grande parecido que mantemos como se pronunciaba antes esas vogais. O que sí que muda é o tema das consoantes. As consoantes galegas mudaran a respecto de como eran no medievo, e iso sí que mantén, en xeral, mellor o portugués. Salvo algún caso excepcional, como o caso do che, que, por exemplo, nós pronunciamos, a maioría da Galiza, chover, e en Portugal pronuncian chover. E cando falo de Portugal, pensade tamén no Brasil e no resto dos países onde se fala a nosa lingua. Esa pronuncia, que no medievo sería ch, pasou a x en Portugal. Estos son apuntamentos rápidos. Non vou falar de fonética, nem vou falar de equivalencias, nem nos nomes dos símbolos, non vou falar de nada. O que quero é unha idea xeral de como aproximar a lingua, como aproximar a pronuncia da lingua. Ben, entón temos iso, temos ese ch que pasa a x, temos ese fechar das vogais, temos o g e o x, pronunciados en galego como debería ser, na Galiza, esas letras, cando acompañadas con A e con O, sería ga, sería go, mas acompañado por E e por I, sería xe, xi. Ben, que vos quero dicer con isto? Que o G e o X, dependendo de con que vogais vai, adquire unha pronuncia na Galiza que é diferente, e en Portugal igual, só que o G e o X, como en palabras como feixó, que se pronunciaría é feixó e non feijó, como pronuncian os que non teñen nin idea de falar en galego, porque ese X pronunciase na Galiza como X, feixó. E se fose en Portugal, sería feijó. Esa é a pronuncia do G e o X. Sería gerir, feijó, etc, etc. Entón, tendes ese G e o X pronunciado dese modo, j, logo estaría ese fechar das vogais, o che pasa a x, e fundamentalmente con isto xa arranxamos quase todo a diferenza de pronuncias. É dicir, logo habería algunhas pequenas diferenzas quanto a alguna pronuncia de algún x. Normalmente o x pronunciase o x en Portugal como na Galiza, salvo en casos que tamén son diferentes aquí. Cando se pronuncia o grupo oculto, pronuncias sexo e non sexo. É x, ese grupo oculto, KS, KS, x. Pronunciase diferente. Pois logo hai algúns casos que nós pronunciaríamos exemplo, mas eles fano tamén culto. Exemplo, exemplo, exemplo. E aí temos a última das dicas, penso que vai ser, porque ademais non quero que sexa moito longo este vídeo, sería o do Z, Z. Eles pronuncian Z. E despois tamén o B e o V. Nós non pronunciamos diferente B e V, dicemos igual, pois eu que sei, chover, e eles pronuncian chover, pronuncian diferente.
B e V, e eles chamanlle B e V, por esa mesma diferenza de pronuncia. Entón, non sei que exemplo vos por. Algo fácil, algo rápido. Olá, chamo-me Paulo, e vou falar com vocês, utilizan ese vocês, vosté, dirían algún pola Galiza, ou vostede, non? Você, chamo Paulo, como é que vocês estão? Tudo bem? Esse, em vez de pronunciar bem, pronunciam bem, parece que há um ditongo ei, igual que há em algum da zona das montanhas lucenses, algum poeta que também falava, em vez de tem, eles têm, em vez de têm. Então, muitas das mudanças, desas pequenas cousiñas, tamén as há na Galiza, só que en reducidos lugares. Entón, non é tampouco extraño para moitos estas formas de pronunciar. Entón, como falarían imitando aqui a pronuncia deles? Por um exemplo, eu estou a falar mudando um bocado de sotaque, mas estou a conseguir aproximar, e é também a dizer que o C passa a S, de tal forma, que isto também acontece em algumas zonas da Galiza, é fácil, facílimo, fácil, não fácil, fácil, tentamos fazer essas sibilantes, esses S's, é fácil, é muito fácil falar, tentar falar de sotaque português. Para um galego é muito fácil mesmo, porque tu somente tens de tentar emular certos sons que vão a mudar e tu consegues. É muito simples, muito fácil. É simplesmente ter um bocado de prática e aprender determinado léxico dessas zonas. Não é nada difícil, compreendem? É tudo muito fácil. Portanto, é isso. Não tendes de fazer um grandíssimo esforço para falar com um sotaque como em Portugal. E isto facilita essa comunicação entre os dois lados. Resta dizer também que a ser cedilhado, pois é comunicação, etc, etc. Mas não quero complicar muito mais esta mini explicação de como emular o sotaque de Portugal, mas para que tenhades essa ideia, comer as vogais do final, ese fechar de vogais en determinadas palabras, G, X, B, V, o BV, e pouco máis, o que vos teño comentado. Se ides, se visitades, aproveitade, traballade niso, modificade iso, e xa veredes como non tentan mudar para o castellano os portugueses. Ficarán un pouco sorprendidos, xocados, como dirían por aquí, mas non é difícil para nada. É algo simples que podemos facer todos e que nos vai axudar, porque ao final estamos a aprender formas diferentes de pronunciar das diferentes lugares onde se fala a nosa lingua, e iso é positivo, xa que na escola nos obrigan a aprender os blocos lingüísticos do galego, podían terse molestado en ampliar esos blocos para baixo e aprender como se fala no resto dos lugares onde se fala a nosa lingua. Iso sería axudar ao galego, sería falar con propiedade, falamos todos a mesma lingua, non teñamos medo. Diferentes variedades, formas de pronunciar, léxico, da igual, mesma lingua. Así que nada, espero que teña sido útil, grande abrazo, forza por aí.